un ser humano extraordinario, verdaderamente fascinante, engallolante, pola súa bondade, polo seu cristianismo fraterno, polo seu sentido da solidariedade, pola súa xenerosidade, pola súa entrega. Nunca deixaba ninguén indiferente. Preferiría que odearan que presentara unha actitud indiferente cara a ela. Por eso era provocadora, por eso era, ás veces... Transgresora, hasta médula. Transgresora. Foi unha voz insurrecta, unha muller afouta, unha muller valente que nunca deixou de dar a cara por aquilo que consideraba xusto. Era unha persoa moi humana, moi cariñosa, moi preocupada polos demais e, ademais, eu creo que era unha persoa que saía do común, que a veces chocaba a algún dos seus comportamentos, a algunha das actitudes, porque non seguía os canos da maior parte da xente, non? Por iso, ás veces, parecía unha persoa, o mellor, tanto extravagante ou diferente. Eu creo que era unha persoa que marcaba a todo o mundo, que influía moito no alumnado e que nos deixou unha pegada moi fonda. E María Victoria tamén representa iso, a voz, a calidade, o compromiso e a chega que fan as mulleres á nosa literatura, á nosa cultura. Eso fue una historia de amor. Se enamoró de Galicia, se enamoró de Pontevedra, esta ciudad, y se enamoró de la lengua. María Victoria Moreno Márquez naceu en Valencia de Alcántara, Cáceres, en 1939. Foi a maior de 4 irmáns. Seu pai era militar, súa nai era mestra, que pediu excedencia para poder ocuparse dos fillos. O pai tivo varios destinos mentras eles eran pequenos. No ano 49, cando María Victoria tiña 10 anos, seu pai morreu. No ano 51, María Victoria foi estudar cunha beca a Barcelona, a estudiar o bacharelato. Pois aí foi onde descubriu o Quijote, ela mesma o di, en diferentes momentos, conta como a fascinou. Ademais, foi un libro que lle pareceu moi triste. Iso danos a entender como era ela, como era María Victoria. Outras persoas podelles parecer un libro de aventuras divertido. A ela parecíalle moi triste que se risen de unha persoa tan boa como era o propio Quixote. Ela facíalle o seu alumnado, despois máis adiante, vibrar con esa historia, meterse no personaxe e sentir mágoa, e mesmo facerlles ver como ao final, cando por fin morre e descansa e deixan xa de rir del, é como un alivio para quen de verdade foi capaz de meterse na pel del. Pero así facía con todos os libros, fixo mesmo con ese principiño Le Petit Prince que ela leu en francés, porque ali aprendeu en Barcelona catalán, francés, de feito traduciu máis tarde libros. Cando se foi á Universidade Central de Madrid, daquela aínda non se chamaba Complutense, pois xa levaba decidido que ela estudaba románicas, como se dicía. Licénciase 5 anos despois, e cando estaba estudando conoceu o seu home, a José Luis Yácer, e casou con ele inmediatamente despois de rematar a carreira, xa casaron. E tamén nese mesmo verán do ano 63 viñéronse para Pontevedra. Comezou a dar clase no Instituto Femenino daquela, que logo foi Valle Inclán, e aí botou 2 cursos. No ano 1965, fixo a oposición de profesora agregada de Lingua e Literatura Española e foi destinada, o primeiro destino que tivo, foi o Instituto Masculino de Lugo. Ali botou 2 cursos e ali coñeceu a Xesús Alonso Montero, o catedrático da asignatura, e Xesús foi unha persoa que influiu moitísimo nela desde todos os puntos de vista. E era unha gran profesional, primeiro, pola súa inteligencia, segundo, porque ela tiña un compromiso íntimo coa docencia, como poucas veces eu teño visto, e terceiro, porque tivera os profesores
que tanto influíran en mí, Dámaso Alonso e, sobre todo, Rafael Lapesa. Comeza para ela esa inmersión profunda na nosa lingua. Converteuse en galega definitivamente, de corazón, de paixón e de coñecemento de todo o noso, da nosa cultura e de defendela con uñas e dentes. Ela foi moi, moi consecuente, moi coherente, porque era unha persoa que tiña un compromiso vital e social. Entón, ela o que decía é que quería falar a lingua que falaba a xente que lle facía o pan ou que lle collía o peixe, a xente do pobo, a xente do país. A partir de aí, digamos que se converteu nunha persoa que decidiu centrar a súa vida pois no galego e no idioma galego. Adoptou ela o galego como idioma propio. Falaba o castelán perfectamente, falaba o catalán, falaba o francés, falaba tamén bastante ben o italiano, coñecía moita literatura en todos estes idiomas, mesmo algo de árabe tamén falaba, é dicir, que era unha muller realmente moi preparada. Investiu moito máis tempo en facer escritores en galego, en facer lectores en galego, que en escribir ela, en lucirse ela. Nunca tivo por gloria os escaparates. María Vitoria ten 26 anos. É unha rapaza nova, elocuente, comprometida co ensino, leendo a Miguel Hernández coa súa voz extraordinaria. E ali hai un rapaz da aldea que se chama Xesús Rabo de Paredes, que ten 16 anos. Ela decátase que é poeta. Se cadra, ele non o sabía. María Vitoria era unha fada. Unha fada que caeu do ceo. E tiño un pauciño máxico. E entonces un día, pum, pum, petoulle no ombreiro dereito a Rábade e abrollou o poeta que ele levaba dentro. Ela non inventou o poeta Rábade, ele era poeta, pero sen María Vitoria, se cadra hoxe, Rábade era un labrego na terra chá, sachando o millo na súa aldea. E hoxe unha das grandes personalidades como poeta, como ensaísta, etc., como narrador da literatura galega. Botou en Lugo dous cursos e ao cabo dos cursos trasladouse outra vez ao instituto onde empezara, que era o Instituto Feminino, o despois Valle Inclán. No curso 71-72 comezou a impartir cursos de galego para mestres e para todas aquelas persoas que non tendo oportunidade de sabelo, de coñecelo, pois poder ir meténdose nel, coñecendo. Os cursos comezaron en xaneiro do 72, aquí en Pontevedra. No Ateneo de Ourense, en Vila García, no Concello de Vila García, en Cambados. Por eses cursos, ou por culpa deses cursos en concreto, parece que por culpa dun deles, un dos que deu en Ourense, retiraronlle o pasaporte, non lle renovaron. Inda era ela novísima, tiña 30 e poucos, e resulta que escribe a primeira unha antoloxía sobre os poetas novos galegos que tiñan que ter menos de 30. Ter publicado un libro, esa era a única condición para facer esa antoloxía, con poemas, con 10 poemas, 9 poemas, creo, de cada un deles, porque eran 10 autores e 90 poemas. Un deles é Rábade, outro é Darío Xoán Cabana, outro é Margarita Ledo, outro é Xosé Vázquez Pintor. É dicir, non tivo mal ollo para ir escollendo esa xente. No ano 73 publica o seu primeiro libro en galego, que é Mar Adiante. É curioso o libro ese porque aparecen varias características que logo virán noutros libros seus, pero vou falar dunha, e é que os personaxes que figuran nese libro son personaxes reais. É dicir, é como se fixese un cameo. Tamén houve un acontecemento importante para a vida de María Vitoria, e é que con outros compañeiros, con outros amigos, abriron a librería Xuntanza, no centro de Pontevedra, nun lugar
e moi ben situado. E esa librería foi moi importante, por que? Pois porque tiña libros que nesta vila non se podían ver nese momento, ou non se podían ler, non había acceso a eles. E tiña tamén libros, bastante libros, que daquela estaban prohibidos, ou, vamos decir así, que polo menos non estaban ben vistos. Pois as coleccións de Losada, por exemplo, Ruedo Ibérico. A idea da librería era facer unha, entre varios, concretamente Javier Yuste Grijalva e a súa muller, Carmen Mari, Charren, o irmão Ramón Yuste, a súa muller Blanca, o sacerdote Paco Gulías, Alfredo Conde, e máis eu, e María Victoria, e o seu primeiro marido, José Luis. Non tiñamos moitos cartos, puxemos uns diñeiros cada un, pero con un obxectivo, que fora un centro activo de cultura. Non había un mostrador, era un moble que eles tiñan unha caixa allí donde ti cobrabas, tiñan un libro donde algún libro que lle facía falta a xente apuntábase ali para pedirlo. E a xente entraba na librería con toda a libertade de poder coller un libro, sentarse, porque había unha mesiña con unhas sillas, sentábanse, mirábano, incluso tomaban notas, volvían a deixalo. Tiñan toda a libertade do mundo na librería. Podía ser como unha pequena biblioteca da casa. Sí, sí. Non se xixía tampouco que mercasen o libro. Non, porque non era unha librería para facernos ricos. Era unha librería para transmitir principios. Pois eu como empregadores, eles eran que non tiñan medida de negociantes, o sea, non eran negociantes. Entonces, o sueldo base eran 7.000, non sei se 100 ou 200 pesetas, e eu cobraba 12.000 e pico. Bueno, eu recordo o entusiasmo de María Victoria, ás veces o abrir as caixas. Sí. E isto me lo llevo, este me lo llevo, este tamén. E le dicía José Luis, María Victoria, hai que ter moderación. Facía como unha nena, verdad, cando cos libros gozaba. Regalaba tantos libros que se apunta que tiña que pagalos, que Xosé Luis me decía, bueno, a la mitad del sueldo me lo voy a tener que dejar aquí, el dinero que gasta aquí mi mujer. Y digo, pues ¿cuántos libros se llevó María Victoria? Pues mira, este que se lo regaló a no sé quién. Eso era muy normal, ¿eh, María Victoria? Estaba más interesada en que leyesen los libros que en realidad cobrar los libros. Nese ano 73 xa empeza a dar conferencias en galego por diferentes puntos de Galicia e todas as conferencias teñen que ver con concienciarnos a nós, os nacidos aquí, de que deberíamos defender a nosa lingua, de que deberíamos defender o galego. No Liceo Casino en Pontevedra, unha das conferencias que deu resulta que era sobre os 6 poemas galegos de Federico García Lorca. Federico García Lorca sentido desde Galicia, non? Pero resulta que foi a primeira muller que entrou nese selecto local a dar unha conferencia, a primeira muller, e ademais en galego, en un galego perfecto, nun galego coidado, expresándose cunha elocuencia que envolvía aquel público. De alí saíu maravillado todo o mundo e así foi recollido na prensa da época por todos os xornais, loando aquela conferencia. No ano 1979, a editorial Galaxia publica unhos cantos títulos que foran primeiro premio do concurso do Facho. Ese libro, Contos para Nenos, levaba un conto de Paco Martín, outro de Xoán Babarro, bueno, levaba o Cataventos de María Victoria Moreno. Ese libro é moi importante para a literatura infantil e juvenil galega porque é a primeira vez que un libro galego
aparece na lista de honra de IBI, do Organismo Internacional da Literatura Infantil. Até ese momento, a literatura infantil e juvenil, pois, prácticamente non tiña visibilidade, digamos que internacionalmente. No ano 1979 gaña a Cátedra de Lingua e Literatura Castelá. Isto tamén explica un pouquiño que estivese uns anos sen publicar demasiado. Estaba ocupada dando clases e ocupada preparando unha cátedra. Entón, é destinada a Rivadavia e decide pedir excedencia. A primeiros dos anos 83, 84, por aí, María Vitoria Moreno fai cursos de galego para mestres, para a formación de profesores de EXB nese momento. Facía cursos de especialidade. Eses cursos xa eran regulados, xa eran convocados pola Consellería de Educación e o primeiro curso deu uno en Pontevedra, aquí en Pontevedra. Ela impartía literatura galega. As súas clases eran ecléticas como ela, é dicir, non seguía patrones fixos, por menos o que eu recordo, non? Emocionábase falando do que ela lle gustaba. Sí, cando lía un poema. Sobre todo de poesía. Sí. Gustáballe moito. Entendíala moi ben, porque vivía o que estaba contando. Non estaba disimulando, non estaba inventando, estaba transmitindo sentimento, non? Transmitindo verdade. Era escritora e docente dende que se erguía pola mañá ata que se deitaba pola noite. É dicir, ia así metido no seu fondo, non? No ADN, no que sexa. Porque non é, supoño que non o facía conscientemente. Que lle saía así. Que era así, ela. Punto, non? Dicir, buscabas palabras, pero no discurso oral tamén. Cando estaba falando contigo, vías que estaba disfrutando de compoñer o texto que estaba dicindo. Ela na casa era máis nai que escritora. Aquí non chegaba todo ese mundo. E nosotros tampouco nos gustaba que chegase. Porque ese mundo alonsaba moito. Éramos nenos egoístas, que só queríamos a nai, non queríamos a escritora. Intentábamos sempre alonsar esa faceta. Es que éramos moitos na casa. Entonces miña nai escribía pobre na cociña. Ten allí un flexo. Logo, según nos fomos indo da casa, empezou a escribir no despacho e despois xa quedou ali. Pero, en principio, sempre era na cociña. Escribía de noite, porque pola mañán e pola tarde éramos nós, a xente que estaba na casa. Ela separaba moito a parte profesional da familiar. A que nos separaba era os alumnos de nós. Entón, os alumnos estaban sempre aquí. Os alumnos eran constante como da familia. No 85 é cando leva o terceiro premio por Leonardo e os Fontaneiros. Ela non lle perdoaba a Xavier que xurado escolleron para o barco de vapor, vamos, dicíalle que non saben ler, porque lle deran o terceiro en lugar de darlle o primeiro premio. De feito, é un libro que ela lle tiña un cariño especial. Dende sempre, e aínda máis, dende que ese libro foi o que xuntou esa historia de amor entre ela e Pedro Ferriol Suárez. Despois da excedencia, reincorpórase ata o 90, son 4 cursos, reincorpórase ao Instituto como catedrática, xa a Vilalonga. No ano 88 publica Anagnórise, que é unha das súas novelas máis fundamentais. Bueno, en Anagnórise, claro, está reflectido moito pois o ambiente de Vilalonga, do instituto. Bueno, pois aí probablemente seguro que ha de haber algún alumno que se puidese recoñecer. Ese libro que marca tamén un fito na literatura galega, na literatura xuvenil, que entra pola porta grande da literatura, que é seleccionado para a lista do IBI, un libro moi lido, que daquela aínda non era tan habitual, que en pouco tempo 10 edicións,
Aí está ela, ademais, como nunca. Ela está en todos os seus libros. Ela, a alma de María Vitoria, atopámola en todos os seus libros, pero aí, ela é esa Xulia Andrade. Ela é esa escritora que fuma, que conduce ben, que sabe de mecánica e que sabe meterse na pel da xuventude, de entendela, ata conseguir ese recoñecemento entre os dous, entre ambos, esa anagnórise entre ela e o adolescente que colleu facendo autostop. Son da xeración anagnórise e, ademais, creo que é unha xeración que cambiou moitas cousas, porque con María Victoria Moreno aprendemos outra forma de escribir. Unha persoa que escribe como María Victoria Moreno, con esa paixón, consegue meterte na historia, consegue que a vivas, que a goces, que goces plenamente desa historia. É totalmente fluida a linguaxe, domina a linguaxe. Non hai ningunha frase que saia de ton ou que quede demasiado literaria, non? Porque ese era un dos obxectivos de María Victoria Moreno, que era que fose divertida, lúdica, que o pasásemos ben, que supuso unha ruptura coa literatura que se viña facendo ata o momento, non? A relación de María Victoria con Galaxia é moi importante, xa non só porque dirixiu a colección Árbore, senón polo momento en que ela dirixe con Antonio García Teijeiro e con David Zotero a colección Árbore. É un momento no que Carlos Casares, que tanto fixo pola literatura infantil e juvenil como María Victoria, entende que é necesario crear unha colección que a día de hoxe seguimos mantendo, a colección Árbore, que achegue ás nenas e aos nenos unha literatura infantil e juvenil de calidade, non? E aí, pois, María Victoria vaise revelar como unha editora moi puntillosa, moi escrupulosa, sobre todo nas cuestións lingüísticas e de calidade literaria, o tempo que vai axudar a que veñan moitas firmas importantes doutras latitudes lingüísticas da Península Ibérica pro galego, non? É unha denominación que eu estaría disposto a defender, a matriarca, sen dúbida, porque non só como autora, senón como editora, soubo ver o importante que era dedicarse a crear lectores. Os lectores témolos que fabricar cando somos pequerrechiños, está estudadísimo, ademais. Os que leen cando son cativos, o mellor logo na adolescencia poden deixalo un pouco na primeira parte da madureza, pero os que son lectores e lectoras, logo son sempre lectores e lectoras toda a súa vida. María Victoria Moreno podía escribir as novelas que quixese, de feito, aí está a prova que ten obra de adulto, non? Para persoas adultas. Por que escolle a literatura infantil e juvenil? Pois porque non había. Ya con el paso de los tiempos, yo juzgo que María Victoria fue una pionera en muchísimos aspectos, ¿no? En cuanto al feminismo, el cuidado de la naturaleza, el amor a los animales, el amor a los niños, su comprensión a la adolescencia. Trasládase xa no ano 90 para o instituto onde remataría a súa carreira profesional, que foi o instituto que actualmente se chama Torrente Ballester. A verdade é que os alumnos querían moito e, ademais, era unha profe que non estaba limitada a programas. A programación traía un pouco sen coidado. Entón, ela explicaba o que pensaba que tiñan que aprender os alumnos. Naquel momento era moi libre nas súas clases e iso era algo que a min me chamaba a atención e eu admiraba, porque todos os novos empezábamos e seguíamos todo o que nos mandaban e ela, pois, en cambio, facía que lles gustase aos alumnos a literatura, porque a literatura lese, a literatura enténdese e dá igual o que teñamos que dar. María Victoria, se por algo se caracterizaba, era por altruismo, era xenerosa, máis aló da xenerosidade. É dicir, todo o que tiña, ela compartíao con todos os que ela quería. No fondo da nosa biblioteca contamos con uns 5.000 volúmenes que nos donou no seu momento. Unha boa parte deses fondos que nos dou están formados, sobre todo, por estudios literarios. Hai que lembrar que ela era catedrática de Lingua Castela e Literatura, pero tamén está formada por unha colección de Quixotes,
E temos tamén bastantes obras relacionadas coa literatura galega. É dicir, é un fondo moi importante, moi rico, e ademais que ten utilidade non só para a comunidade educativa do centro, senón tamén para todas aquelas outras persoas que queran acudir á nosa biblioteca para consultar eses fondos. Coñozo que mi relación con ela despois foi na nosa librería, non? Porque ela vivía arriba, entón baixaba os sábados e contaba o que estaba a facer, como quería facer, eu facía de confesor, entón aí empezou a relación e de aí despois os titos que fomos para ela. Entón, bueno, pues, como era unha visita tal, pues bueno, despois chegaba Nenuca, despois aparecía Neles, entón pues, empezábamos a facer esas saídas. Bueno, sube un pouco porque ela era moi amante do barrio, de facer vida, de cercanía, de entrar nos negocios, nos comercios que quedaban preto da casa. E ela, que era unha persona que amaba, que deseaba, que se paraba con calquera na calle, con veciño, con amigos, con alumnos, con rapaces que estuveran por ali, sin que os coñecera de nada. Cando empezou a transformación da cidade, o sea, a ela cambiou yo moito. Esa idea que traía o novo grupo municipal do cambio da cidade coincidía plenamente ca idea que ela tiña como ciudadana. De feito, en Elesías de Luz hai un poema que ela lee na Feira do Libro de non sei que ano. En ese pregón, dalle gracias a Lores por o cambio da cidade. A miña nai amaba moitísimo Pontevedra porque ela sentíase como na súa casa. Era pequena, enseguida podía encontrar xente, atopar xente coñecida. Era a familiaridade que encontraba fora, ¿no? A xente agradable, a confianza e a seguridade que transmite. A ver, a miña nai empezou a ver o cambio de Pontevedra. Si me sei que agora, vamos, se vía isto, estaría enamorada máis da cidade, non? O ano 1996, que é cando súa nai deixa de vivir con ela, é un ano especialmente duro, e dende aí comezan a ser duros todos. É un ano especialmente duro porque enferma José Luis, o seu marido, de feito morre xa en xaneiro do 96. Entón, ela un ano despois descúbrenlle o cancro de mama. Son tempos que calquera pode imaginar moi duros e a partir dai pois é como unha montaña rusa, momentos onde está un pouco mellor, momentos onde non está ben, e a partir dai escribe moi consciente de que o tempo ten o quizáis máis limitado que outras persoas, escribe a contrarreloxo. Guedellas de Seda e Liño escribiu unha nuns días. É época en que enferma de cancro, ela tivo unha reacción o primeiro momento pois de rexeitamento, de furia contra esta enfermidade. Claro, cando alguén lle ven unha enfermidade ou lle veñen maldadas, sempre pensas por que me vai tocar a mí. Bueno, pois esa foi un pouco a reacción dela. Entonces revoltouse un pouco contra todo e dedicouse para desafogarse a escribir pois todo aquilo que lle saía de dentro. Xubilouse das clases no Torrente Ballester no 2002. Estou segura que o fixo porque xa non podía máis. Decíame cousas como: Fina, as clases hai que ir guapo. Os alumnos teñen que verte sempre contentos. Ela poñía o seu sombreiro para tapar os estragos da quimioterapia, a súa perruca ou o seu sombreiro ou o seu turbante, e alá seguía as clases. Ás veces non podía coa alma que os seus alumnos
os seus cachorros, como ela lles chamaba, dunha maneira deliciosa, con toda a consideración do mundo. Foron para ela tan importantes que ten dito cousas tan bonitas como esta, que o seu corazón florecía nas aulas. Decía que hai para quen as aulas son como un inferno e que para ela eran un paraíso. No ano 2003, volvo a chamar a súa porta outra vez o amor. Yo desde muy niño soy un lector empedernido. Una tarde me quedé sin ningún libro y bajé al garaje de casa y encontré un libro. Un libro que es este, Leonardo y los Fontaneros. Lo empecé a leer y me enganchó. Sí, después de leer el libro, a los dos meses más o menos, después de haberlo leído bastante, decidí escribirle una carta, elogiando, ¿no?, como un admirador más de su obra. Y como no tenía la dirección, pues le escribí a la directorial con un sobre dentro, rogándoles que por favor le hicieran llegar a la escritora. A partir de ahí, de ese momento, pues comenzó una correspondencia epistolar entre ambos, ¿no? Y a partir de esas cartas, pues nos dimos cuenta de que en cada carta iban haciendo una complicidad, un intercambio, unas confesiones, unas verdades. El día 1 de enero del año 2003 nos declaramos ya oficialmente que estábamos enamorados y que teníamos planes. Queríamos tener un proyecto de vida en común, juntos. El día 10 de mayo de 2003 apareció en el aeropuerto de La Habana. Y 3 días después nos estábamos casando. Recuerdo que para mí fue una sorpresa recibir la llamada de María Victoria, que fue como un desafío. María Victoria dice: Manolo, creo, si quieres, puedes publicar un libro meu. ¿No? Y la verdad es que fue que ella me convidó a xantar na súa casa, entonces hasta tenía pues ainda un mayor engado y una mayor mostra de confianza y de agarimo. Y allí pues fue cuando conocí a Pedro Ferriol en aquel xantar y cuando me desveló o proxecto no que traballaba. E eu creo que levei daquela, despois daquele xantar, levei unha primeira versión que foi a que máis me impactou de todas as lecturas. E entonces publicou o libro Diario da Luz e das Sombras, que é pois unha especie de, eu creo que é como unha especie de guía vital para unha persoa, que pode ser mesmo como autoaxuda para unha persoa que ten un revés como este ou un revés similar, e como un pode facerlle fronte á vida, como pode continuar vivindo, como pode ver a parte positiva da vida. En Diario da Luz e da Sombra dixo que quen lle dera, despois de enfinar, quen lle dera deixar un ronsel de amor, un bo exemplo, é un pouso en calquera que lerse algún dos seus libros. Eu creo que o conseguiu. Foi verdadeiramente inesquecible por doloroso, e as cousas tamén hai que expresalas como foron. Que precisamente o día que presentábamos no Café Moderno de aquí de Pontevedra o Diario da Luz e da Sombra, pola tarde ou mediodía, pois coñecera como se activara o bicho, como ela decía. E dixo-me ela, probablemente con máis entereza, que eu puiden recibilo e a partir dai. Xa cando estaba moi maliña, foi recoller uns meses antes de morrer aquel premio a Mon León, en Salamanca, eu
xa aproveitou para dicirlle: este libro está en castelán porque foi escrito hai moitísimos anos. Eu nunca lle puxen os cornos a Galicia. É verdade. Ela, de feito, foi traducido por Xavier Senín, porque ela nin lle deu tempo, nin publicouse, pero en galego, como ela querería, co título de Onde o aire non era brisa. No 2005, Elena empezou a pensar, a organización, empezamos a pensar en homenaxear un autor. Bueno, tiñamos autores dabondo, na primeira persoa que se pensou foi María Victoria Moreno. De feito, estivemos dudando durante meses, porque María Victoria estaba xa moi maliña. No mes de outubro, que o que foi, quedamos con ela un día no bar daqui al lado, no Barcelona, e entre Elena e Maiseu decímoslle que o seguinte edición do Salón do Libro iba a ser dedicado a ela. Entón, ela, bueno, pues agradeceu moitísimo, chorou un pouco. Isto era outubro, pero a frase dela, a primeira que conseguiu articular foi: non vou chegar. O 22 de novembro de 2005, ás 9:45 da mañá, morreu. Os autores e autoras sempre perviven e renacen nos seus textos e probablemente pois a lingua galega quedará recollida pois en Elexías de Luz como un auténtico manifesto dun libro que probablemente de todos os que deixou escrito é o que no que probablemente está o seu ADN tanto literario como humano. Thank you.